O Laboratorio Ecosocial do Barbanza impulsa a creación dunha comunidade enerxética na zona. Ribeira e Rianxo foron os lugares escollidos para presentar o proxecto que busca, entre outras cousas, abaratar o custo de enerxía aos veciños. Democratizar o acceso á enerxía. Ese é o obxectivo do Laboratorio Ecosocial do Barbanza para impulsar a creación dunha comunidade enerxética na comarca. Con Ribeira e Rianxo como primeiros escenarios para presentar o proxecto, unha das metas é diminuir a dependencia das grandes compañías enerxéticas. En Ribeira, un dos poñentes na exposición foi o rexedor da vila, que indicou esta democratización da enerxía como principal obxectivo do proxecto. Pretendemos desenvolver esta comunidade enerxética como un pasiño para democratizar o acceso á enerxía, descentralizar esa produción que non teña que vir só de grandes fontes como parques eólicos ou demais, senón que se produza donde se consome, máis radicada no propio territorio. A creación dos recursos enerxéticos dependería dos veciños da localidade, achegando cada un o que conveña necesario para o conxunto da vila. Afastarse das enerxéticas e rebaixar o gasto en enerxía da poboación son os obxectivos do laboratorio. A xeración dos recursos enerxéticos vai ser local, porque, tal e como se comentaban, vanse implementar instalacións fotovoltaicas nas cubertas que cede o Ayuntamiento, en outras cubertas pois que empresas que queiran ceder, ou polo menos búscase sobre todo aqueles tellados que teñan unha grande superficie para poder facer unha instalación dunhas grandes dimensións das cales se poda lucrar moitísima máis xente. Que buscamos? Que é o que máis se busca? Depender dun... disminuir a dependencia do sistema enerxético tal e como está ahora mesmo. Dependemos das enerxéticas. Fenosa, Iberdrola, as enerxéticas que hai actualmente. Entre as diferentes vantaxes do autoconsumo está a diferencia no custo de instalación do sistema particular, distante do que pode chegar a significar un integrado nun conxunto. Ventaxas do autoconsumo colectivo, que é o que se busca nunha comunidade enerxética, frente a un autoconsumo individual. Radica fundamentalmente no coste. O coste da instalación ao ser colectiva vai ser menor, e sobre todo despois na fase de mantenimento desa mesma instalación. Non é o mesmo facer fronte a un mantemento dunha instalación propia que na que outros van formar parte, porque cada un dos membros vai aportar o que vai facer que se disminuixa ese mantemento. Bueno, pouco máis, isto é unhas breves... Rianxo foi a outra vila da comarca onde se presentou esta iniciativa que tivo como obxectivo apoiar as comunidades de montes na transición cara a modelos de xestión sostible.